convén remar, convén non deterse, convén insistir. E adentrarse no ubear do océano que xa nos erge na súa man e de súpeto facerlle un take-off perfecto. É algo que dura apenas uns segundos, porque es inexperta e de contado caes. Pero algún día poderás dicir: eu pasei anos salvaxes e comenzaron aquí, no momento inmediatamente anterior a vivir. Thank you.